Damos pasos deportes coa presentación da carreira Sinsón, que se celebra o próximo 18 de decembro en Porto do Son. A carreira Sinsón realizarase o próximo 18 de decembro, unha proba xa consolidada no panorama galego, en a que se agarda a participación de un 2500 corredores e corredoras. A carreira Sinsón realizase entre Porto Sin e Porto do Son, nunha distancia de 10 km percorrendo unha parase idílica. A proba forma parte do calendario oficial da Federación Galega de Atletismo. No ato de presentación realizado hoxe no Centro de Interpretación do Castro de Baroña participaron o alcalde Luís Oujo, o concelleiro de promoción económica Antonio Romero, representante da empresa organizadora Ezequiel Mosquera, o concelleiro de deportes Manel Deán, o padriño da carreira Pedro Nimo, o director da carreira Luís Sotero e o técnico de deportes de Porto do Son Carlos López. A prova absoluta comezará ás 10 da mañá. O Comité Galego de Suíces da Federación Galega de Atletismo será o encargado da supervisión técnica da carreira, na que poderán participar atletas federados e non federados, ademais de afeccionados. Eh, a singularidade principal desta prova radica no seu percorrido en línea, que permite disfrutar o atleta pois, de un espectacular paisaxe e sempre correndo mirando ao mar. A os converteuse en pouco tempo nun referente tanto a nivel deportivo como da organización, tal como amosa o espectacular incremento do número de participantes que acompañan a carreira ano a ano, chegando a ano pasado a ter que poñer un tope de 2.500 inscritos. Este ano traballamos para conseguir que siga así e que nos acompañe, vamos a estar na procura de un deportista de nivel internacional que nos acompañe na carreira. O percorrido da carreira realizase en liña e non en circuito, como acontece na maioría de probas populares deste tipo. Os participantes correrán ao longo da liña de costa, divisando a espectacular paisaxe, nun percorrido que non está exento de dificultades, malia que os dous últimos quilómetros da proba en chan e pendente descendente, relasan a dureza. Trátase dunha carreira para populares, así o destacou o padriño da carreira, Pedro Nimo. Coma como nas edicións anteriores, está traballando para, para continuar mellorando nos erros que, que se tiveron, que bueno, é imposible facelo todo ben. Coido que, que as bases máis importantes para que a xente estea contenta xa están consolidadas, por unha banda, pois como está aquí presente Ezequiel, que vos poderá decir o complicado que é cronometrar dunha maneira correcta e sin incidentes unha carreira en liña, posto que a salida en nun pobo e a, a chegada a meta en outro, E coido que unha vez tes, pois, todas esas infraestructuras, como son os autobuses, como é a cronometraxe, pois, xa funcionando, eh, é, é unha tranquilidade grande. Como decía o Concelleiro, temos unha sorpresa pois que coido que, que vai ser grande ano tras ano se, se buscou traer pois os mellores atletas, os máis mediáticos, ou simplemente Como ben dicía, a carreira esta é unha carreira para, para os populares, é unha carreira para todo aquel que corre independentemente do seu ritmo. A Sinsón é un referente tanto no ámbito deportivo como a nivel organizativo, tal é como amosa o elevado número de inscripción recibidas e os múltiples comentarios positivos registrados en foros especializados. E sempre ves eso que se persigue en, en moitos concellos buscar un, un referente deportivo, non? un referente de evento deportivo, e aquí pois, pues, en Portugal son xa guai, e, eh, e eh, bueno, pois pues apunta que, que que ano tras ano non fará sino consolidarse como unha, unha das grandes do, do calendario que eu coido que xa é non? Eh, equiparable ás grandes do, do, das, das grandes cidades que xa coñecemos no? eh, Durante o percorrido estableceránse dous puntos de control un á metade do mesmo e o outro no arco da meta o itinerario transcorrerá por un circuito urbano de 3 km e medio na localidade de Portosín Logo accederase a AZ AC 550 e completarase en Porto do Son. Habrá dous puntos de habituallamento, unha altura do kilómetro 6 con auga e outro na meta con auga, bebida isotónica, dúas pezas de froita, iogur, chocolatina e roscón. A retirada de dorsais poderá realizarse en distintas cidades. Eh, respecto a recolle de dorsais, se, eh, se pode facer tamén nas cidades de, de Coruña, Vigo e Santiago nos puntos de recollida habilitados dos que, dos que próximamente daremos máis información sempre que se inscriban antes do 6 de decembro. En, en Porto do Son, pois a víspera da carreira, como ben dixo Manel, na Feira do Corredor, en Porto Xín, o día da carreira in situ, na, na zona de saída, na Casa de Cultura de Porto Xín, a partir das 8 da mañá. Os dorsais das, das categorías escolares se recollen aquí en Porto do Son, no Cunlático de Porto do Son. Dende a organización da prova ofrecese todo tipo de servizos en aras a procurar a comodidade e a satisfacción dos participantes. Xunto a isto, os interesados poden seguir a prova vía streaming, xa que será transmitida en directo. Como actividades previas ou paralelas á celebración da carreira, a organización promaba destramentos especiais, segundo niveis, a cargo de Pedro Nimo. Xunto a isto promovese a feira do corredor, o día anterior á carreira, na que se efectúa o reparto de dorsais e se vende material deportivo por parte de establecementos patrocinadores. A carreira e as actividades que a preceden traerán numerosas persoas ata por todo son, o que vai repercutir na hostelería e o turismo. En Asinxón non só é importante e moi importante para eses casi 2.500 corredores que eu creo que vamos a cerrar en 2.500 corredores eh, porque é bueno, unha tendencia que estamos levando moi boa senón para a hostelería é o comercio de Porto do Son, importantísimo. Ese fin de semana, pois, aquí se que moitísima xente a Porto Sin, a Porto do Son. E que non son pois, é un evento moi importante que tamén economicamente, pois, deixa aquí ese diñeiro que tan necesario é especialmente para Porto do Son no inverno, que, bueno, pois, o verán xa, xa o verán, pero o inverno, pois, é... Eh, as veces é moi largo, aunque agora parece que este, seguimos no verán, pero o inverno é moi largo, este é un evento moi importante. En cantos premios o primeiro clasificado recibirá un premio metálico de 400 euros, o segundo 300 euros, terceiro 200 euros, o cuarto 75 euros e o quinto 50 euros. Os tres primeiros sonenses que crucen a meta recibirán un trofeo 175,50 euros en material deportivo. Segundo sexan primeiro clasificado, segundo o terceiro. Os máis pequenos tamén poderán disfrutar deste deporte participando nas categorías de infantil, cadete, alevín, benxamín, prebenxamín e chupete. Todas as inscripcións poden facerse a través da web oficial da carreira www.sinbarrason10k.com onde se atopa toda a información.